Tras a morte da súa nai, Rosalía e Manuel trasládanse de novo á súa Galicia natal. É nesta época cando empeza a xestar as súas obras máis importantes, A miña nai e Cantares galegos. Este último foi o seu primeiro libro en lingua galega, considerada por aquel entón como un simple dialecto. A familia trasládase a Simancas, Valladolid, cando o seu marido é nomeado director do arquivo da mesma localidade. Alí escribe parte do famoso poemario Follas Novas.